Bebidas dulquis o novo xogador do Obradoiro. Velaí o teñen na súa chegada ás 4 da tarde ao aeroporto de Peinador, en Vigo. O lituano pasou con éxito o recoñecemento médico, polo que viaxará mañá a Manresa e mesmo para xogar. Lo que intentaremos es acelerar su incorporación, ¿no? Y la forma de acelerarlo es que viaje. Deividas Dulcis chega a Santiago coa difícil misión de cubrir a baixa de Corbacho. Un xogador que xoga no posto de aleiro, que ten un bo lanzamento exterior, que defensivamente é un xogador moi consistente. Dulcis viaxa a Manresa porque a enfermería non lle dá tregua ao Obradoiro. A baixa de Llobet prolóngase con Urtasun, nin siquiera hai prazos e o Nocello de Pozas non pode ter o descanso que precisa. Cunha rotación reducida a 7 xogadores, o equipo foi quen de competir casa to final ante Tenerife Estudiantes. Espero que, bueno, pues tras unha semana de traballo e de máis descanso, pois lóxicamente sexamos quen de estar os 40 minutos e desta vez a moeda saque cara, non?